A arte medieval é unha etapa de historia de arte que cobre un longo período de extensión espacial enorme. A Idade Media do século V ao século XV supón máis de 1000 anos de arte en Europa, Oriente Medio e África. Na escultura medieval, as figuras adaptanse á arquitectura. Están unidas as paredes, colunas, alicerces, capiteis, portadas, etc. As figuras carecen de naturalismo e expresividade. Están pintadas con cores fortes. Ten unha función educativa. Como a maioría non sabían ler, as imaxes enseñaronlle os personaxes e os temas religiosos. O Pórtico da Gloria da Catedral de Santiago é un pórtico feito polo mestre Mateo e os seus traballadores. É a máxima expresión da escultura románica europea. Canto á pintura, carecía de naturalismo e expresividade. A temática soe ser religiosa. Tamén se utilizan cores intensos. A arquitectura é a base da arte románica. Os principais edificios románicos son igrexas, catedrais, mosteiros, castelos e fortalezas. Os tellados son bóvedas de canón feitas con arcos. Ás veces esta bóveda está reforzada con arcos fajones. A planta das igrexas e catedrais é de cruz latina, orientada cara ao oeste. Se queredes saber máis, aquí vos deixamos a nosa presentación. Tamén podedes ver este vídeo. Ata outro.